Estamos aquí no programa de podcast e vídeo da Asociación Simbiose, a plataforma alternativa de participación da Coruña, no seu programa de paroleo financiado por Iniciativa Xove da Xunta de Galicia. Ola, son a Lorena do futuro e traio-vos unha mala noticia. O podcast que gravamos con Cromosomos X, con Bárbara, a nosa queridísima Bárbara, tuvo un pequeno percance á hora da edición. Así que, bueno, como consideramos que o contido que se fala nesa entrevista é super chulo, super interesante, inspirador e motivador para todos os mozos e mozas que nos escoiten, vamos a emitilo igualmente, pero con uns fallos de sonido. Entón, non vades a escoitar este audio, de tanto do vídeo como do podcast, ca mesma calidade que a que me estades escoitando a min, porque, bueno, tuvemos uns pequeniños problemas técnicos. Xa sabedes que non somos profesionales e que estamos empezando e estas cousiñas a veces pasan. Así que nada, esperemos que igualmente o disfrutedes tanto como disfrutamos nos ao gravalo. Apertiñas. Hoxe estamos aquí Estefanía, Fanny para los amigos, eu misma, Lorena, e temos unha invitada moi especial, Bárbara Penas. Hola Bárbara, que tal? Hola, moi ben, encantada. Estamos moi contentos de que estés aquí porque, bueno, escoitamos falar moito de ti, das túas andanzas, do rural hasta a República Dominicana, non? Bueno, aínda non fomos, pero sí, En camiño. en camiño, sí. Contanos un pouco, pois non sei, as túas inquedanzas, as túas inquietudes. Este programa é un pouco para conocer xente nova que é un pouco aventureira, que fai cousas distintas. E, bueno, dixeronnos que ti facías cousas moi chulas. Bueno, sí, a ver, intentamos, pois, bueno, a ver, eu desde moi xovenciña fui me enrolando pois en moitas asociacións, o sea, en cousas que facían tamén no meu concello en Vedra, que é un concello rural, e, bueno, sempre intentei, non, como estar, pois, metida, pois, en temas de voluntariado, asociacións, redes asociativas, comisións de festas, o sea, un pouco de todo. Intentar, pois, participar da sociedade, que ao final é o que nos move tamén. Sí. E, bueno, a veces é un pouco difícil encontrar como actividades ou asociacións nas que integrase xente nova no rural, non? Non sei se para ti foi complicado ou... Bueno, non sei. Sí, a ver, sí que é un pouco complicado. O que pasa é que nós tivemos a sorte de ter un técnico de xuventude bastante activo e que sempre pois, fixo moi ben o seu traballo, o sea, polo menos intentou facer moi ben o seu traballo, non? E intentou que todas as persoas xóvenes pois, sempre tivésemos un montón de oportunidades, pois, desde voluntariado juvenil, con incentivos tamén, non? De, bueno, pois, vamos a pagar os gastos de aloxamento, de ir a vivir na túa casa, etc. E vas a tamén, ao final, pois, coñecer moita máis xente da túa idade, o sea, facer actividades que logo vas a ver reflexadas tamén no teu concello, non? O sea, pois un pouco eso. E é verdade que aí o papel da persoa técnica da xuventude do concello pois ten moito que facer, ten moito que ofrecer. Entonces, se che dá a casualidade de que no teu concello rural non se moven moito, non son persoas que teñan moito interese en facer cousas reales para a comunidade, pois, claro, obviamente vas a ter moi poucas oportunidades. Pero iso non quere dicir que no rural non existan oportunidades. No rural existen moitas oportunidades, o que pasa é que hai que ter pois, xente con chispa, xente que diga, bueno, pois si vamos a facer isto, ou moverse e buscar asociacións, buscar fondos para poder facer realidade non eses proxectos, o sea, un pouco eso. Como a ti, por exemplo, que ti tes moita iniciativa, fixeche moitas cousas. Bueno, se queres conta un pouquiño así todas as cousas que... Sí. Desde nova, non? Sí. A ver, o que pasa é que tamén eu sempre fui como moi activa, o sea, eu empecé xa desde pequeniña iba pois, a moitos campamentos, cando era pois eso, meus pais non podían quedar con nós todo o verano, entón, pois, a onde vamos nós? Pois de campamentos, a entrenar,
etc. Entón, sempre estuve metida tamén no mundo do deporte desde moi pequena. Facía natación, logo facía atletismo, logo xa xuntei todo e empecé con trialón, entón, bueno, foi como... Viñeches hasta arriba, viñeches hasta arriba. Vim arriba, vin a Iván Raña un día competindo na televisión e dixen eu quero ser como ele. Entonces nada, empecé el trialón, entonces tamén, queres que non, estar con outra xente que fai deporte, moverte, non estar sempre na túa casa, pois tamén che fai ver outras oportunidades, outras posibilidades, non? E eu via que eso era o que lle faltaba moito tamén ás rapazas e rapaces con quen eu compartía o colexio, porque eu iba ao CPI de Vedra, ali no noso concello, pero eu iba a entrenar moitas veces a Santiago, e logo seguía competindo tamén en Vedra, o sea que combinaba un pouco estar en asociacións que naceran no rural con asociacións que estaban na cidade. Entonces, como que tamén vas vendo outras oportunidades, conoces outra xente que fan outras cousas, e sempre te vas movendo. Entón, empecé xa desde aí, e como a mí xa me veo desde aí, pois, despois foi cando me empecé a interesar un pouquiño polo tema, bueno, do social, que, bueno, eu despois estudiei traballo social, entonces, como empecé a interesar polo social, xa desde o concello, todas as actividades que se promovían, desde Erasmus Plus, fomos, por exemplo, a Bélxica, e eu levei un grupo de rapazas a un convenio europeo no que se falou sobre feminismo, por exemplo, con outras 50 rapazas de outros 6 ou 7 países europeos. Que interesante. Veu tamén xente de Turquía, o sea, foi como moi interesante, non? E a min deron unha oportunidade de poder levar un grupo como, digamos, youth leader, que é o que lle chaman, non? Como que eu xa estuvera en outros proxectos, entón xa sabía máis ou menos como funcionaban ese tipo de proxectos europeos, e rapazas que nunca estuveran en eles viñan comigo e podían vir comigo tamén. Entonces, fomos empezando así, con cousiñas que iban promovendo e que en min foron creendo, foron dicindo que sí, porque non sei dicir que non. Bueno, eso é importante. Salvo en outros casos, obviamente, pero nese caso era como, bueno, sempre fui moi curiosa, chamou a atención, entonces tamén como que me dá un pouco de medo viaxar sola, e ese tipo de oportunidades tamén me deron a min a ver que, bueno, todas podemos viaxar solas e todas podemos facer en determinadas ocasións cousas que nunca pensamos que podíamos facer. Chamou un pouco a atención o que comentabas, non? De que estabas como en asociacións deportivas, de Pedra, de Santiago, que iso que tamén che abría moitas portas. E sí que é verdad que as rapazas practican moito menos deporte de club, e iso moitas veces tamén as limita máis a hora de participar, non? Ti que opinas así sobre eso? Sí, pero foi moi interesante o proceso que hubo en Vedra, polo menos na miña idade, porque xusto antes, xusto as xeracións anteriores, por exemplo, a miña irmán, non? Que é do 90, as xeracións anteriores non tuveron tantas oportunidades no rural como xa empezamos a ter nós. No noso ano, máis ou menos por esa época, non sei exactamente que ano exacto, creouse o Olímpico de Vedra, o sea, o Club de Atletismo de Vedra. Entonces, en esa época, moitas rapazas empezaron a ver a posibilidade de que podían ir a entrenar no seu concello, que nadie te ten que levar a entrenar 20 minutos da túa zona, de onde vives, para entrenar todos os días, porque eso ao final é un esforzo por parte dos pais e moitos non poden, non? Simplemente. Eu creo que a partir de aí foi como un punto de inflexión que as rapazas da miña zona empezaron a ver que podían facer eso. Tamén é certo que ou ben te integrabas no club de atletismo ou moitas outras oportunidades tampouco é que houbera. Entón, bueno, sí que é verdad que eso é, claro, é máis complicado. Tamén é verdad que había moitas que se enrolaban, por exemplo, en fútbol. E sí que, bueno, había algunhas posibilidades. Vexo que en Vedra nacen moitísimas cousas, non parece que estemos falando de un sitio pequeniño. Sí, home, tamén tedes que contar que é un concello que está relativamente cerca da cidade. Entón, ao fin e ao cabo, bueno, eso dache tamén moitas máis facilidades que se ao mellor eres un concello que está, pois, no Courel ou nunha zona moito máis apartada. Claro, está claro. Bueno, vimos que sales así en varios medios de comunicación, que che dixeron varias entrevistas, bueno, que aparte do rural tamén te interesas moito polo tema da sexualidade. Non sei que nos contas sobre eso, cando empezou o teu interés?
Pois eu creo que o meu interés así acerca da sexoloxía e así empezou cando empecé en traballo social. Eu, cando estudiaba traballo social, facía como con un obxectivo tamén moi claro que era estudiar cooperación internacional. Pero claro, a partir de aí vin que si estudiaba cooperación internacional e logo me enrolaba no ser cooperante, pois iba a poder disfrutar máis ben pouco da miña terra, que é o sitio que máis me gusta. Ao final iba a ter que estar viaxando moito. E tampouco me ilusionaba demasiado esa idea. Entonces, así como vendo, pues empecé a interesar como por blogs que falaban moito da sexualidade, vin que a sexualidade non era solamente algo clínico, senón que se podía tamén estudiar desde un ámbito moito máis social. Entón, en traballo social, decidín que o último ano de carreira, que é cando temos o traballo final de grado, o traballo final, pois fíxeno sobre as persoas con discapacidade e a sexualidade. Entón, aí foi como cando me empecé a abrir, ver outras posibilidades, a coñecer de primeira man o que era eso, entrevistar a personas, escoitalas, non? E aí foi cando me empecé a interesar máis. E logo foi xa cando fixen o máster en sexualidade, o sea, en sexoloxía e xénero. Ahora estás nunha entidade que está tamén relacionada con, que fala da menstruación. Contanos un pouquiño e preséntanla. Sí, eu ahora mesmo estou formando parte dunha asociación que se chama Cromosomos X e eu conocinas a través de Instagram. Foi así como, a través dunha compañeira que está dentro, que estudiou tamén traballo social e que a conocen en Madrid, porque eu fixen un ano de xénica ali e tuve unha oportunidade de coñecela. Entón eu vin que ela compartía un post no Instagram de que buscaban unha persoa educadora sexual e menstrual. Entón dixen, pois esta é a miña oportunidade, porque xusto eu, dentro da sexualidade, estaba como empezando a estudiar máis o tema do ciclo menstrual, estaba me interesando moito a parte, pois empezar incluso un curso de terapia menstrual. Entón, botei a miña candidatura e así falando con elas, pois entrei a formar parte da equipa. Entón, pois actualmente traballamos varias persoas, somos todas mozas, digamos que a asociación pois naceu en Galicia, somos persoas, pois eso, moitas de Galicia, pero tamén hai persoas que viven en Madrid e outras que actualmente están vivindo en Barcelona tamén. E digamos que ten unha liña bastante grande tamén de cooperación ao desenvolvemento e o que intentamos é que todas as nenas do mundo vayan ao cole todos os días do ano, porque en moitos países máis empobrecidos ter a regla supón quedarte na casa e non ir á escola. Sí, é complicado, non? Porque a mellor non teñemos produtos de higiene adecuados ou existen como moitos tabús ou mitos sobre a menstruación. Exacto, sí. A ver, os mitos eu creo que son, existen, non? En torno ao ciclo menstrual e sobre todo a sangue e a menstruación existen en todo o mundo e en cada sitio é diferente. Pero claro, o tema está, por exemplo, en que a persoa que digamos que xerminou a idea de lanzar Cromosomos X, ela estaba en Tanzania con súa nai cando de repente, volve a regla e quixo ir a buscar, a comprar compresas, non? Cando entrou nun supermercado e veu que valían como $9 un pack de compresas, que se para nós son caras, para as mulleres que viven en Tanzania son prohibitivas. Entón, foi aí cando veu que eso era un problema real, non? E que se coñece moi pouco desa realidade aquí, non? Porque nós, vamos ao súper, compramos compresas ou temos a nosa copa menstrual. E siguen sendo caras aquí, Sí. Para ser un produto de primeira necesidade, que non precisa de ser un produto de primeira necesidade que necesitamos sí ou sí. Non é unha elección. Sí. Eu non elexín menstruar. Non me preguntaron, mira, que tal che ven? Non, aparece sin mal. E ao final son unha inversión de recursos que... Sí, moi grande, pero claro, eso, falando máis de países máis empobrecidos, ao final contamos, claro, con ese handicap, entón o que fan ao final, o que sucede con isto é que ao final se quedan na casa, non? E esos días son como, incluso se apartan moitas delas, non? Da familia, ou apartanas da familia para menstruar, o sea, como,
xa che digo, dependendo en que sitio estamos falando, pois o tabú e o que pasa cando teñen a regla é diferente. Unha exclusión total, non? Exacto. Sí. Entonces, desde Cromosomos X, bueno, o que intentades, que exactamente, entonces? Pois nós o que intentamos é elaborar un programa de educación sexual e reproductiva menstrual e levar como ese programa de educación sexual, porque ao final nós creemos que o coñecemento ao final é o saber, é o que che dá pois, a ferramenta, non? A liberdade ao final. Entón, intentamos levar como ese programa, non? Para outras persoas que poden ser, por exemplo, pois, promotoras, outras educadoras menstruais ou sexuais, outras matronas, por exemplo, e que elas poden dispoñer dese coñecemento para poder desperdigalo polo país, non no que se encontran, o sea, pois, a través de ONGs socias locais, que son as que realmente pois, coñecen, non, as problemáticas que existen no seu país, simplemente pois, dar esas ferramentas e que o coñecemento se poida pois, Expandir, expandir, exacto. E así pois, intentar reducir esa brecha de xénero, que ao final pois, eso pasa cando as mulleres estamos menstruando, as rapazas están menstruando e non poden ir ao cole ou non poden pois, Continuar a súa vida diaria, non? Salir coas súas amigas a xogar ou simplemente estar con seus irmáns na tele. Exacto. Claro, e que moitas ao final tamén teñen que, bueno, cortar a súa vida de nena, de rapaza, non? Porque hai como tamén moito isto de que cando che ven a regla xa te convertes en muller e isto non é algo que pasa hoxe e mañá xa eres muller, é que é un proceso. Entonces, a moitas pues, tamén obliganas a contraer un matrimonio, a casarse, entón, bueno, son como moitos hándicaps que ao final pues, é unha brecha de xénero moi grande. Sí, está claro que ao final parece que menstruar é como unha losa, non? Bueno, sobre todo nesos países, pero incluso aquí, non? Cando... Bueno, eu recordo cando era pequena me iba a regla e non sabía nin o que era. Para mí foi un shock. Eu sentía que todo iba a cambiar desde ese día. Como que a xente me iba a tratar diferente. O sea, pasei no fatal, chorei un montón o día que me iba a regla, en plan, porque Dios, agora vai a regla, non me tratar diferente. Sabes, todo esa idea que tiña, sabes? É que eu creo que hai que facer un libro, un compendio con como foi a túa primeira vez a regla, porque o sea, é algo que se leva moi en silencio, que non se fala e que non se normaliza, e é moi interesante cando empezas a pos o tema sobre a mesa e a xente empeza a falar, pois eso, as rapazas empezan a falar de como foi a túa primeira experiencia ca regla, que che contaron, que sabías, como foi despois, o sea, un pouco todo eso, porque te encontras con cousas realmente impactantes. Entón, o primeiro país o que queredes acudir sería a República Dominicana, vai ser o primeiro destino, non? Sí, exacto. O primeiro destino así co que estamos traballando ahora mismo, que xa temos a socio local e estamos un pouco, bueno, esperando pues, tamén a obter a financiación toda, porque, bueno, lanzamos unha campaña de crowdfunding, pero estas cousas pues, van bastante lentas, e logo, bueno, sucederon tamén pues, diferentes cousas que están complicando que podamos levar estos recursos, pero sí, digamos que o primeiro país ao que queremos ir é a República Dominicana. Sí. Bueno, pois animamos aquí a todos os simbiosiños e simbiosiñas que se animen a meter un par de briños nese crowdfunding. Que onde podemos encontrar máis información sobre Cromosomos X, sobre este proxecto? Pois mira, estamos na rede social en Instagram, estamos aí como Cromosomos X, e logo tamén temos unha página web que tamén se chama Cromosomos X, entón nada, aí xa está toda a información, o sea, é super fácil, nada máis que entras, pois xa te leva toda a información. Algo cotilleamos, teño unha página web preciosa, bueno, isto vai sobre a participación, non? E vemos que hai moita xente detrás de eso, e bueno, queremos saber a tua opinión como, bueno, xa dixeche antes, que tamén depende moito de onde estés, non? Pero que o que crees que motiva a xente ou como podemos facer para que a xente nova pois participe máis e que este tan motivada como estades vos, bueno, con Cromosomos X? A ver, eu creo que o principal é tamén digamos como que a xente, o sea, a rapazada, non? Comece a ver pois, que son as cousas que lle interesan, que cousas lle chaman a atención, non? Nós, por exemplo, en Cromosomos X, pois, de momento somos todas voluntarias, o sea, todas estamos traballando por unha causa maior, non? Entonces, que é o que pode facer que ti te enganches, non?
Porque claro, normalmente dice, bueno, pues se non é algo que che dá sustento económico, como a que lle podes dedicar tempo, non? Pois porque é algo que te apasiona, é algo que che gusta, que sabes facer, co que te encontras ben facendo, o sea, é algo que, pois eso, que te leva a vida, como se suele Que che decir. aporta máis. É que che aporta, exacto. Dedicas o teu tempo, pero aportache moitas cousas. Aportache a ti e ti aportas, ao final estás aportando todos os teus saberes por algo que sabes que estás facendo ben, ao final. É algo que é necesario. Entonces, claro, se non sabemos ou non indagamos ou non probamos con moitas cousas para saber realmente que é o que nos interesa, pois ao final é moi complicado que ti te animes a involucrarte en algo Pois, asociativo. efectivamente, por eso tamén creamos este podcast de Parolea, non? Para que a xente coñeza este montón de iniciativas tan chulas que hai por aí, bueno, se anima a participar, a ser voluntario ou voluntaria destas iniciativas, a investigar ou incluso crear as súas propias, por que non? Se ao final é algo que te apasiona, por que non meter o teu tempo para facer algo que sea bonito, bo para os demais tamén, e no que aprendas e te desenvolvas como persoa ao mesmo tempo. Sí, e ademais que ademais é unha cousa, o sea, super rica ao final, non? Moitas veces a xuventude, e máis agora que estamos con isto do COVID e non poden estar tampouco pois tanto ca xente, ca súa xente igual, pois ao fin e ao cabo é unha maneira tamén de socializar, de coñecer máis xente, coñecer xente cos teus mesmos intereses. A min sirve moitísimo, non? Por exemplo, todas esas veces que funde Erasmus, por exemplo, Erasmus Plus, non? Que son pois eso, como encontros de máximo 10 días, conoces xente de outros países e ábreche como un mundo novo, exacto, sabes como viven, non sei, por que están loitando, que cousas lles motivan, o sea, é moi importante tamén que se fagan esos intercambios de xente moza unhas cas outras. Pois sí, pois moitísimas gracias por contarnos todo isto, Bárbara. Eu penso que bueno, que é moi inspirador, non? Ver como esta evolución, todo o que se pode chegar a facer, bueno, que falabas tamén, non? Tanto as cousas que se fixeron en Vedra como tamén estas cousas que se están facendo en Cromosomos X, que ao final un grupo de personas de aquí de Galicia empezan a idear algo a través dunha necesidade que detectan e mira, pois se está recabando fondos para poder ir á República Dominicana, bueno, a través dese socio local que realmente conoce a realidade, pois poder espallar estes coñecementos e estas cousas. Entonces, bueno, animamos a todos os simbiosiños e simbiosiñas que sigan a Cromosomos X, que se animen a participar en iniciativas tan chulas como estas. Bueno, non sei se nos quedou algo por preguntarche demais. Bueno, o noso primeiro programa, por favor, non ser malas personas e acribillarnos aquí. Estamos empezando. Pero bueno, agradecerche pois o teu tempo, o que estés aquí e nada, que cando queiras eres benvida, xa sabes. Pois moitas gracias a vos, sobre todo, pois eso, mandar un mensaxe de que a xente se anime, que prove, que se meta en asociacións, que se meta, sean deportivas, sean folclóricas, sea o que sea, pois que se metan, que prove. Pois a sabedes, a probar, a facer cousiñas, unha aperta. Gracias.